Un ano máis, o complexo hospitalario adica unha panxoliña aos seus traballadores e pacientes. A voz volve poñela a enfermeira Maite López, quen tamén se gañou o alcume da María Carei do Sergas. Esta idea surxiu hai 3 anos. Foi o primeiro ano que fixemos o videoclip. É unha felicitación de Nadal, pois por nosos pacientes, por familiares, para a xente en xeral. A primeira canción foi unha versión en castelán de All I Want for Christmas is You, de María Carei. Por eso a mí me ven o alcume de a María Carei do Sergas, porque desde aquela varios compañeros mo teñen chamado. O ano pasado foi Feliz Navidad, pero en galego, de José Feliciano, e este ano Jingle Bells Rock, pero ao galego Bo Nadal. A canción deste ano requiriu dunha adaptación que ela mesma realizou e a parte audiovisual fixeron a Belén e Carlos do equipo de comunicación. Son aquí as mentes pensantes e son extraordinarios e eu síntome moi afortunada de que conten comigo todos os anos porque me fai moita ilusión, a verdad. Unha festa para gozar, que fermosos días imos pasar, é tempo de soñar.